700 sinaturas para reclamar que se adiante o encendido do alumeado de Nadal. O comercio e a hostalería de Pontevedra mobilízanse para que non haxa que agardar ata o 16 de decembro para ver a cidade decorada. Igual que non se concibe el carnaval sin charangas ou sin pues lo mismo, o sin comparsas y sin desfiles y sin tal, lo mismo exactamente pasa pues con la Navidad. O sea, el tema de la iluminación es súper importante, crea ambiente. Si cruzamos el puente de la Barca ya vamos a ver luces, si vamos a Sanxenxo, no os voy a nombrar Vigo porque parece que fuese la panacea y tampoco pretendemos igualarnos con Vigo, pues para nada. Queremos ser Pontevedra y tener nuestro alumbrado como Pontevedra, fin, nada más. O obxectivo da iniciativa é amosar o seu descontento coa decisión do Concello de Pontevedra, aínda que son conscientes de que este ano será difícil mudar esta postura. Es básicamente para comercio y hostelería, quisimos darle un carácter profesional, ¿vale? Aunque ha habido muchísima gente particular, gente, clientes a pie de calle que nos preguntaban si podían firmar. Demostrar sobre todo la unidad del comercio, porque nosotros no estamos amparadas en este momento ni por ningún partido político ni por ninguna asociación empresarial, somos comerciantes a pie de calle, comerciantes y hosteleros, y básicamente pues que conozcan nuestro desconcierto y que aunque este año a lo mejor no consigamos nada, pues el año que viene igual nos tienen un pouco máis en cuenta. De xeito paralelo a esta recollida de sinaturas, este domingo naceu nas redes sociais o movemento Ilumina Pontevedra. Con esta campaña, comerciantes e hostaleiros queren buscar a complicidade dos pontevedreses para alumear a cidade a partir do día 5 de decembro. A forma de apoiar esta iniciativa é eso, iluminando balcóns, fachadas, portas, todo o que queirades, unha sola luz, o que sexa, pero demostrar que esto non é solo cosa nosa, senón que é toda Pontevedra a que non está de acordo con posponer o encendido das luces. Hoxe entregaron as 700 sinaturas no rexistro do Concello de Pontevedra. Mentres agardaban, tiveron incluso a oportunidade de trasladar a súa demanda directamente ao alcalde da cidade, que pasaba nese momento por diante do edificio de Michelena 30. Miguel Anxo Fernández Lores trasladoulles que este ano sería difícil mudar o plan actual.